para poder ver os espectáculos que se están aquí representando. É a posibilidade de ver e despois contactar cos compañeiros é exactamente iso, non sentirnos solos nos nosos concellos. Desde la primera edición de la mostra hasta este año ha ido evolucionando, se nota el número de programadores, el número de compañías. O que máis me gusta de todo isto é este momento no que temos ahora todos xuntos, despois das obras, intercambiamos, aprendemos. Unha Galiza imaginaria. Super positivo, que repitamos e que nos vexamos todos, non?